Neste pequeno videotutorial coñeceremos do programa OpenShot. Para crear un vídeo necesitamos un programa que permita unir fotografías, fragmentos de outros vídeos, poñer música e voz, engadir títulos e transicións. Os programas que se utilizan para crear vídeos son os editores de vídeo. OpenShot é un editor de vídeo moi doado de usar. O primeiro será ir ao menú superior e escoller a opción Vista e logo Vista Simple. Así teredes configurado o editor con tres zonas. Á esquerda está o panel principal, logo veremos que utilidade ten porque podemos facer moitas cousas con este panel. Á dereita está o monitor, onde veremos os resultados do vídeo. Na parte inferior está a liña de tempo, que é o lugar onde se fai a composición do vídeo e engades o audio. Antes de comezar a editar o vídeo, é necesario preparar un guión para ter ben claro como vai ser o aspecto do vídeo final. Despois de crear o guión iremos na procura dos recursos multimedia necesarios, por exemplo, as fotografías, vídeos ou música que temos previsto utilizar. Para este videotutorial xa temos preparado un cartafol con fotos, un exemplo de vídeo e un ficheiro de música. Escollemos os arquivos e os arrastramos ao panel principal na lapela Ficheiros do proxecto. O seguinte paso será crear un título. Para iso escollemos a opción Título do menú superior e vemos varios modelos de títulos. Escollo este título simple e completo os datos. A vida de Warhol, podería cambiar as cores, pero o deixarei así. Gardamos e comprobamos que xa está no panel principal. Para comezar a compoñer o vídeo arrastro o título a unha pista da liña de tempo. Con esta barra podemos modificar o zoom e ver mellor os recursos que están na liña de tempo. Co punteiro do rato no final do título podemos aumentar ou reducir a duración. Seguimos colocando as imaxes. Se colocas unha imaxe un pouco sobre outra, xeras unha transición. As transicións son a forma de pasar dun recurso multimedia a outro. Neste caso a transición é suave como se comproba no monitor de vista previa do vídeo. No panel principal temos a lapela de transicións por se queres escoller outras diferentes. Para eliminar calquera elemento da liña de tempo poñemos o punteiro do rato sobre o recurso e co menú do botón dereito escollemos eliminar. Ou tamén se pode facer coa selección do recurso e premer a tecla suprimir. Agora colocaremos o vídeo de exemplo. A diferenza coas imaxes é que o vídeo non o podemos estirar para que dure máis. Para deixar só unha parte do vídeo activamos a función corte e marcamos a parte do vídeo por onde faremos a separación. Logo podemos eliminar unha desas partes. Os vídeos levan audio e se non queremos que se escoite podemos poñer o volume a cero ou separar o vídeo do son e logo eliminar ese son. Non esquezas ir guardando o proxecto para non perder o traballo. Na lapela de debuxos do panel principal están dispoñibles ilustracións para colocar no vídeo. Arrastra os debuxos a unha pista diferente e mira como queda o resultado. Para poñer música levamos o arquivo de audio a outra pista, así terás unha pista exclusiva para a música de fondo. Corta ou reduce o son para axustalo á duración do vídeo. Engade un efecto para que a música baixe de volume pouco a pouco antes de rematar o vídeo. No menú do botón dereito escolle esvaecemento, fin do multimedia, esvaecemento lento. Na lapela de efectos do panel principal hai outros efectos que podes aplicar ao vídeo, como distorsión ou eco. Aos vídeos, fotos e debuxos tamén se poden aplicar efectos e animacións. Comprobamos o resultado no monitor. Se todo está ben podemos xerar o vídeo final. No menú superior está a opción de exportar o vídeo, tamén se pode activar a exportación co punto vermello. Comprobamos o nome e podemos deixar o resto das opcións como están. Premen exportar o vídeo e espera ata que remate o proceso.
Así de sinxelo podemos crear un vídeo con OpenShot.